tal, señoras e señores? Son as 6:29 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prat. Por favor, @ Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas. Sí, as receitas de todos os días, que facemos todos os días do ano. Seguídenos, por favor, que cada día somos máis. E xa sabedes que o noso obxectivo é superar o gran luar de Xosé Ramón Galloso. Algún día chegaremos a conseguilo, pero de momento temos que seguir labrando a nosa reputación nas redes sociais. Receitas que cociñan dúas persoas maravillosas, así que, por favor, que pasen Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Onte foi o día. Onte foi o día no que Xulio Mato perdeu. Pero cuántas ganou, tamén. Begoña, gañaches. Esa nos conta. Gañaches ti, Oscar. Onte gañei eu, sí. Pois tens que estar máis contento. Estou contenta. Estou contenta, Loki. Como queres que estea? Cando estás contenta, como é a túa cara cando estás contenta? Así. E cando estás cabreada? Tamén. Non suelo cabrearme. Ese Bueno, a é o veces problema. sí, a veces sí que me cabreo. pero- Escoitáchela. Non suelo cabrearme, di No, ela. é certo. Ten un carácter maravilloso. Xulio, como estás? Eu moi ben. Estás ben? Sí, contento tamén. Disposto a recuperar o teu trono? Eu non teño outro nombre. Bueno, home. Non, Estabas aí arriba. eu veño a cociñar, algo que me gusta moito. Ves cociñar? Pois, señores e señores, a ver que nos trae nosa queridísima Esther de Santiago. Son Esther de Santiago. Deixo-vos unha receta moi rica. Espaguetis con cogumelos e langostinos. Limpiamos os langostinos, facemos un fumé. Cocemos os espaguetis, botamos a cebola con aceite moi picadiña e 2 dentes de allo. Cando este todo ben pochadiño, añádenselle os cogumelos en láminas. Se deixa cociñar uns minutos, añádenselle os langostinos troceados. Deixase tamén uns minutos que se incorpore todo, botalle sal e pementa e pouco do fumé que temos preparado. Por último, añadimoslle a nata e deixámola que se reduzca un pouco e listo para comer. Moi rico. Pasta, pesto, pesto, pasta, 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 pesto, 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 pasta. Hoxe facemos pasta la galiziana. No voltas co Prato da Televisión de Galicia. Que rica, Sí, sí. E que ben acentuado, Sí. Pasta la galiziana. Sí. Estás Pero, pa o sea, Italia. o que fixen simplemente foi falar galego e poñer así un No, sotaque. pero bórdalo. Bordo. Sí. Bueno, a ver, ela propón uns espaguetis, non? Con lagostinos e cogomelos. Pero a min dame impresión polo que tedes por aquí que igual non lle facedes moito caso. Bueno, pois o meu leva cogumelos e leva langostinos, pero cunha voltiña pequena. Non leva espaguetis. Non leva espaguetis, vou facer unha pasta rechea. Oh. Tamén vou usar, neste caso, castañas. Xa verás que ben lle Estamos na queda. época, Sí. Vou usar en doce, así unha mezcla entre doce e salgado, que queda moi interesante. Se van ser raviolis, Sí. recheos de lagostinos, castaña cogumelos. E cogumelos. Boa, que pasada. Va a Sí. estar riquísimo. Está moi rica. Vamos a facer un pesto roxo. Sabes? Un Unha pesto pasta vermello, fresca sí. con pesto vermello que vai quedar buenísimo. Moi ben, ademais, se sodes fans da pasta como a min, hoxe promete o programa. Xulio Mato, Pois eu parece que viña a outro programa, porque non coincido nada. nin co Nin pero cos non nada. espaguetes, nin cos langostinos. Pero bueno, vou facer unha pasta rechea tamén, porque é moi sinxelo, así a xente tamén lle perde medo a facer pasta Sí. rechea. E vou facer unha de peza única por ración, o sea, un raviolón, vale? Peza única por ración, é dicir, vai ser un maxi ravioli. Un maxi ravioli e vai levar un poquinho de queixo crema, un ricota, que é un queixo italiano, Oh, que rico. e unhas poquinhas espinacas, que ricota e espinacas é o É o mítico, mítico, un clásico. mitiquísimo. E vamos a meter dentro unha xema de ovo tamén, Unha xema de ovo. para darlle un aporte proteínico, e despois, se hai suerte, e non calla demais, que quede un poquinho cremosa, que eso non creo que quede. Señoras e señores, cociñamos no Voltas co Prato pasta la galiziana. Marchamos con Xulio Mato. Veña, tira, vamos alá. Oye, unha idea mira. super chula, porque mañán é día festivo, é feriado. Claro. É o día 12 de outubro, entón, se estás na casa... non Rapaces tes- na casa, Claro, non tens pois, moito máis que poder, vou pois facer. diría, vamos facer Pois pasta unha rechea. pasta rechea. Sí. Pois mira, moi sinxelo, o meu recheo é moi sinxelo. Mira, isto sírvenos calquer queixo crema que teñamos, Ajá. vale? Este o ricota como falamos, vale? Vámoslo salpimentar, primeiro de todo, Hala, que guai. vale?
queixo e espinaca. Nada máis, e con isto vamos a facer... O sea, iso é o que é a ricota... Eso é. A ricota habitual que pedimos moitas veces nun A espinaca restaurante. xa está cocida, eso é. Xa está cocida, entón, simplemente mesturamos, integramos a espinaca no ricota e Queixo temos crema, un pouquiño de pimenta, un poquinho de sal, Sal. e tes unha masa, o sea, unha pasta e superrica. espinacas cocidas. Espinacas cocidas xa, Moi ben, ten que estar xa cocidos. Moi ben, Este é un moi ben, recheo por excelencia das pastas de Sí, Italia. das partes italianas. Por certo, Entón. a xente da casa que nos chame é 664-483-419, teléfono de Voltas co Prato. Recordade que, como sempre, repartimos cartiños. 50 euros dunha vez, Xulio Mato. E 50 de outra. Moi ben. Estades atentos e atentas ao Voltas co Prato. Hoxe prometo que non van ser preguntas moi complicadas, así que No, repartimos porque non son platos moi complicados Claro, tampouco. claro, porque Mira, estamos facendo esto pratos sinxelos. meto nunha manga pastelera porque así me vai ser máis cómodo despois de preparar. Ah. Que non tes manga, unha bolsa de lavada e senón, cunha culler e facemos o huequiño co dedo. Ah, vale. Vale? Vale. Isto xa o reservamos aquí para despois. Entón agora voume poñer a estirar a miña Está guai. Moi masa chulo. que xa teño aquí. Esta é unha masa que fixen, teño tapada para que non se oxide. Que fixen eu, sí. Paren as rotativas! Non tiven tempo de ir ao súper, caño. Xulio Mato fixe unha masa. Ca receita de Begoñas. Calquera Bueno. dúbida... Mira, medio kilo de Pero farina e tres é a ovos. primeira vez que faz unha masa aquí, case, podría Aquí, ser. de pasta De non pasta, sei. de pasta. Bueno, non non a sei. fixo mal. No, está moi ben, mira, está... Non, Que non, dixeches? non a fixo mal, está bastante ben. Está bastante ben. Sí. Que Dentro vai do dicir? que pode Pois ser, falle sí. caso que é unha persoa moi influente ahora no mundo da gastronomía. Desde que lle sacaron a reportaxe, agora está super influente. Pero ves como xe cho di, así, xe che di. Está ben. Mira. Está ben. Xe cho di como, Calma, sí, con estilo de profesional. Sí, no, subidita. Subida, sí. Pois mira, 500 gramos de fariña Ajá. e 3 ovos. Eso vai dar para 5 ou 6 ravioles destes grandes, vale? Son moi grandes, van ser moi grandes os Van a ser moi ravioles. grandes. Sí. Entón, vamos a estirar o máis que deamos. Vamos axudándonos así con un poquinho de fariña. Ajá. E vamos estirando a masa con cuidado que non nos rompa, pero ves que está bastante Oh, que elástica. ducho, moi ben, a Hai que- masa. Claro, home, claro. Home, claro, podía che quedar mal. Sí, pero tamén me podía quedar ben. Ti sempre pensas que me queda todo mal. A ver, quer dicir, podía che quedar mal ou podía che quedar ben ou podía che pasar como o día da tortilla que dicías que facías as mellores tortillas do mundo e partíchele. Porque, sí, pero faguas, Xa, rotas. Pero saben ben ou non? Saben ben. Por logo, Saben ben. Moi ben, entón dixeches 500 gramos. Rita, tamén en Betanzos, din que fan unha das mellores, está sin callar. Queres te meter coa tortilla de No, Betanzos? a mí encántame así, pero hai que dir que está sin callar. Pensei en algún momento que te querías meter ca tortilla de Betanzos. A canta xente non lle gusta a tortilla sin callar. A min, desde logo, gústame, por se hai algunha dúbida. A ti gustache. Vale, mira, eu vou facer uns raviolis, unha cousa así, O sea, moi grandes. claro. Vale. Aquí, de feito, vou sacar 2 desta masa, Vale, genial. Claro, hai que pensar que o ravioli é dobre. Mira, vai O sea, ser, quer decir, vai ser máis ou menos, mira. Un, por aquí, e outro, por aquí. Claro. Inda un poquinho tal, porque teño que estirala un pouco máis. Claro, é masa eusko-galega. No, a Como masa che gusta a ti. italiana. Masa eusko-galega, Italiana. grande, contundente, racións para unha persoa. Bueno, entón, mira, isto xa o temos estiradiño, vale? Moi ben. Que? Ti, seguro que... A Begoña dalle Ti, risa. seguro que queres abrir esa sandía tamén de Eusko Gallaga. No, non é ningún melón porque ti eres mitad galego, Bueno, mitad entón, mira. euskaldún, entón... Aquí facemos... Xa vas encher? Claro. Ah, vale. Entón, espera, que quedamos aquí, atentos na casa, Estamos enchendo vou facer esta base. raviolis gigantescos. Vale. E ahora aquí dentro vamos meter unha xema de ovo. Para. Pero primeiro vamos a Vas mover meter isto un pouquiño. Vas meter unha xema de ovo en cru. En cru, claro, porque despois vais a cocer, Isto vai a cocerse. Só a xema, así Acordaste dentro. que se vai... Claro, pero aquí teño que estirar a parte de arriba primeiro. Ah. Vale, para que non creo que se me esparrame nada. Cando vai a poñer a xema, avísoche. Vale, sí, porque quero velo. velo. Veña, pues marchamos mentras tanto con a nosa queridísima Begoña Vázquez. Ravioli, I love ravioli. Ravioli, it's the stuff for me. Esta non a coñecía eu, Non a coñecía esta. Pero tócala ben, así, A ver, é calmaos. que a poñen, tampouco é que teña que... No? Tócala bastante ben. A ver, tes por aí un sofritiño, botaches Teño un uns sofritiño. lagostinos, Veña, a ver se sabes todo. botaches tamén Botache un cogumelos. poquinho de cogumelos e botelle unha ceboleta tenra primeiro. Oh. Eu Vale, xa entón, teño... espera. O sofritiño que levaba, ceboleta tenra, A ceboleta tenra, allo. primeiro, allo no. No sofrito non lle vamos a botar porque vamos a botar na salsa. De por leva o langostino máis o cogumelo. É dicir, ti tamén vas facer ravioli recheos, pero van ser máis pequeniños, Más non? pequeniños, sí. Vale. E para aglutinar as masas recheas teñen que levar no interior, debe ser un recheo que sea un pouquiño cremoso, así aglutinado. E o que vamos facer é usar a castaña, unha castaña en doce. Vale.
que é moi interesante porque che queda os sabores por máis salgado que lle vamos dar a este sofrito Co doce da castaña. co contraste doce da castaña. Está ben. E agora estou estirando a miña masa. Leva as mesmas cantidades que de Xulio, medio kilo de fariña. Repite. As mesmas, medio kilo de fariña e 3 ovos. Ovos. Iba a decir xemas, pero non. E un pouquiño de sal. Ovos, é un chisquiño de sal. Un chisquiño de sal. Moi ben, moi ben. E pois claro, a mau de amasar. Amanda cociñeira, agora que eres tan reputada. Hombre. Claro, xa estamos. Fixadevos. No, pero non teño bolío con vos. Fixaste, Esta sí, tempada, é que madre mía. maldita hora na que che sacaron a reportaxe, Maldita hora, porque agora Mira. xa vai ser o tema de conversación do programa. A ver, Vouche explicar que sempre que hai unha masa que lle hai que facer, repousala un pouquiño. Repousala. Uns 20-30 minutiños, sempre é bo repousala. pero a túa xa repousou ou non? A miña xa repousou tamén, Vale. claro. Si non, Buah, non, quédache super fina, é unha si non pasada. che estira tanto. Si nesto podes usar unha máquina, que hai pa pasta, que tampouco é moi cara, ou se non si tes un rodillo, pois podes usar o rodillo. Valle dando así. Que pasada, Fixadevos como mola Que cando bonita. fai estas cousas, Que moitas veces vemos nos vídeos por aí de Mira que internet bonita quedan. dos mestres italianos e mira pa aí, Sí. Que mestra temos. Home, claro. Que pasada. Os huevos son de Galicia. É que dígolle, que mestra temos e di ela, home, claro. Os huevos son de aquí, non teñen nada que ver. Non teñen problema, non? No, no, no. Bueno, creo que chegou un momento de chamar a nosa convidada a ver que lle parece a Esther de Santiago. Un aplauso para ela. Hola, Esther, que tal? Como estás? Muy bien. Vas ben? Moi ben, moi ben. E antes de nada quería che dicir unha cousa porque teu fillo é un dos xornalistas gastronómicos máis reputados de Galicia. Bueno, eso dicen. Eso di, non, é así. Bueno, pues será. Eso, será. sabémolo ata nós aquí, Eu como nai penso que sí, Ti pensas que sí, non? Hombre, Quen é porque- teu fillo, para quen non o sepa? José Manuel García. José Manuel García, que tivo moitísimos anos e ten aínda programas gastronómicos en radio, en televisión, en xornais, mandounos un bico, así que nós mandamos un bico de volta, porque sabemos que nos ve moitísimo, e pode vir cando queira, e pode darlle a caña que queira a Xulio e a Begoña, non me importaría, non me A importaría. Begoña non, que é un A Begoña non, que agora é un personaxe tamén A moi mí sí, reputado. a mí podeme dar toda. Toda caña. Espera. Ia marchar con Xulio Mato, pero creo que esta Begoña coas castañas é interesante. Vente por aquí. Pues mira. Esther, vente por aquí. Hola. Hola, Begoña. Mira, eu vou usar os cogumelos e vou usar o langostino, pero voulle engadir unha ceboleta tenra no sofrito, máis unha castaña para aglutinar o recheo que vou facer unhos raviolis recheos. O sea, o que quere decir é que non se guiaron por ti. En absoluto. En absoluto. En parte, sí. Hombre, algo dos ingredientes botaronlle, por lo Sí. menos. Un pouquiño. está. Bueno, para darche unha idea, así, para facer outra cousa sinxela, Sí. é moi fácil. Xa verás que fácil queda e que resultona. Sí, moi ben, moi ben. Mola porque as castañas ao estar así en 12 aplástalas faciliño, verdad? Aplastar fácil, pero igualmente, bonas a triturar. Sí, sí. Vou facer unha Por lo pastiña, menos, bono por lo triturar. menos o olor, Maravilloso, Gracias. Verdad? sabe como para quedar aquí e a comer aquí. Home, a ti vaiche tocar. Ai, me toca. A ti vaiche tocar. Pero pouca cousa, non me va a tocar. Bueno, igual podes levar a casa. Ai, si non te sentape. Nunca deixamos cho nós. Bueno, isto está moi ben para mañán, que repetimos que mañán é día festivo. Ainda que haberá voltas co prato, Vamos estar aquí en directo tamén facendo receitas ás 6:30 da tarde, así que todos conectados á televisión de Galicia. Pero Mira, Esther, que pasa. é unha boa idea. Non sabes, o sea. Mira, Bueno, teño que acabar, cañón. Madre miña. Mira, Aí vai. Esther, apetece ir ver a Xulio, que xa está Bueno, xa que estou aquí, me vou perder. Tens razón, xa que estás aquí, tira, vamos ver a Xulio, vamos ver a Xulio. A ver. É que senón van a estar vendido. A ver. Bueno, mira, xa puxe unhas xemas, vale? Hola! Mira, que chulo. que chulo. Mira, Ah, que queixo chulo. ricota e espinacas, vale? E teño tamén eu a miña masa, que Ajá. non vou tirar moito polo alto. Non lle pasas porque así tampouco, no, porque eu non son Mira, tan fixa, influente. que se pilla xente da casa, isto de aquí é o ovo en cru. Claro, só o en ovo cru. Mirade que vai meter outro. Atención, a Xulio Pero Mato. outra vez, analiamos. A ver, non alíes ahora que tes a cámara aquí, Si ahora te vais a pillar Cuidado. nervioso. A ver. E colocámolo aí. Hola, que guai, un aplauso para Xulio, por Isto vai favor. estar moi rico. Ahora non llevamos... Moi chulo, moi Non llevamos a botar sal. Mira, eu humedecín xa esta parte aquí, como vedes, que Pa xa que está un pegue. poquinho mollada. Non. Para que nos faga, eso é, para que nos faga de pegamento, mollamos todo así alrededor e ahora colocamos con moito cuidado a nosa parte de arriba. Vaya invento e pedazos raviolis, Claro, entón ahora con cuidado Son ímolos... xigantescos. Esos non son raviolis, Son son raviolis de fin de semana. Isto é unha boa ración de pasta, que a min gustame moito o recheo, pero tamén me gusta moito a pasta. A min Entón vamos tamén. deixar un bo borde alrededor, Sí, sí. para que nos sirva para cortalo. Mira, eu voulle facer unha marca. Isto podemos facer cun bol ou non. Isto é todo caseiro, Sí, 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 sí. sí. Mira, facemos así. Eu agora fago cun coitelo, guíome por esa marca e fago un corte a pulso. Ala, que apañado.
Claro, se non tes o aparato que ten, por exemplo, Begoña, que ten o aparato este de cortar. Este é casero, Claro, ele é máis casero. Non ten por que ser unha circunferencia perfecta, porque o ser paciente da casa e así tamén demostramos que é moito máis artesán, igual de artesán. Retiramos isto sírvenos para outra. Para outra, para facer outra vez. E sirvamos. Que Entón, chulos. teño este aparatiño que nos sirve, que é un mortero, o que fago é presionar un pouquinho todo alrededor. Para que non abra. Para que non lle abra. Claro, isto é un primeiro plato, entón. Que somos 5 ou 6 na casa, por 5 ou 6 ravioles, un por persoa. É que é grande, Igual na tele non o vedes tan grande, No, pero é é grande. Este é a miña man, ese é o Sí, raviol. sí. Ese é a man de Xulio, digamos que non é pequena. No. Que se che dá no lombo, tela que notar. Bueno, mira, o que fago tamén eu, porque me gusta moito, que iso facémolo todos na casa. Para as empanadillas, despois fago un reforciño co tenedor. Ah, vale. Como cas Pero empanadillas. Sí. quédanos. Cas empanadillas, Sí, sí, sí. non? Ah, vale. Entón, agora, con cuidado, vamos levantando así os laterais, que é o que está máis pegado. Va, porque tens que ter tino a hora de levantalo, Claro, hai que ter tino, Porque porque non che quede pegado, non? Eso é. Tan pronto teñamos esta agua fervendo, botámolo. Ahora de momento non vou levantar, para non andar de paseo con eles, pero iremos con cuidado. Son moi chulos, son espectaculares os dous raviolis de Xulio Mato. Esther, chegou un momento no que me tes que dicir... bueno, cal dos dous A ver, criticaría teu fillo primeiro? hai que criticar meu fillo. Ou ti, ou ti. Sabes que meu fillo, como debo comer, tamén non sei cal criticar. Tamén é verdad, tamén é verdad. Ese é o problema, se eres debo comer, non é... A ti cal A ver, escollerías primeiro? Así. A ver, este é moi original. Sí. Aquel cheira moi ben. Así que estou na duda. Entón non te molles, de Non me momento. mollo, que este é original e aquel cheira ben. Bueno, pois vamos Hai a que mandar probar, hai que probar. a zona de sufridores e despois Bueno, proba, vamos vale? a sufrir. Un aplauso para Esther, que está con nós, con a volta aos compratos da Televisión de Galicia. Atención, vai meter Xulio Mato. Quieto, que se ten que ver eso na casa. Quieto, que se ten que ver na casa. 7 minutos, porque é un... 7 minutos. Veña, vamos. Hola. Claro, pero o ovo... A idea ovo vai é ser- que o ovo non calle. Pero pode callar. No, pero neste caso, o ser tan grande, seguramente calle de todo, Entón, agora, 7 minutos fervendo, vale? Que guai. E isto guardámolo porque nos sirve Para a para próxima, outra- os restos para da masa. Eso Moi é. ben. E agora, vou limpar e vou poñer a táboa aí, porque teño que poñerme ca miña salsiña tamén. Pois dalle, vaya bicharracos que fixo Xulio Mato, marchamos con Begoña Vázquez. Hola. A ver, Mira, o meu recheo que xa mira? está. E agora Ah. vou triturar, que che encanta que triture. Sí, sí. Ves cas castañas, con langostino, cogumelo, a ceboleta tenra, e mira que ben cheira. Hola, que guai, que ben. Xa verás que tocazo lle dá esta castaña aquí. Vas triturar entón, non? Sí, voume poñer a triturar ahora mesmo. Pois veña, mentras a nosa querida Begoña tritura, nos vamos contar a Galicia unhas cousiñas, porque aquí, en Galicia, somos devotos da empanada, que realmente é unha masa rechea, así que o concepto xa o temos interiorizado. Agora, só queda animarse coas propostas dos nosos cociñeiros. Polo visto, non está moi claro quen inventou o ravioli, a pasta rechea por excelencia. E sei que hai que repartir os méritos entre China e Italia. Nos últimos 200 anos foron aumentando a popularidade e grazas á emigración a América, os ravioli son agora mesmo plato nacional no Uruguai ou a Argentina. Como sabedes, mañan é día festivo, así que, se podedes, probad estas receitas con fariña, ovo e un recheo que vos preste, podemos ter un menú de 7 estalos para toda a familia. Se tedes dúbidas, estaremos, como sempre, en donde? En @voltascoprato nas nosas redes sociais. Seguídenos porque tamén van estar as dúas pastas dos nosos cociñeiros. Incluso o que está facendo Begoña, que isto promete. Mira o meu recheo. Pesto, pasta, Xa o metí nunha pesto, manguiña. Eh. Ai, Dios mío. Metiche o recheo nunha manga. Cai que aguantar. Cai que aguantar. Jesús. Mira, No, vouche dir unha cousa. Antes bailabas conmigo. Agora, desde que che fan reportaxe, xa non bailas. Home, guau. Madre comigo mía. tampouco Iso é baila, así. cañón. Iso é así, iso é así. É broma, é broma. É Mira, maravillosa, Begoña. xa bailaremos. Cando gañe bailamos. Mira, teño aquí un poquinho de aceite con un Ajá. pouco de allo, porque vou facerlle unha salsa, un pesto roxo. Vale, que vou a meterlle despois un poquinho de tomate seco, Vale, o sea, queixo parmesano, o pesto, ao levar o tomate seco e demais, vai ser de cor vermella, de cor non? vermella Vale. e un poquinho de piñóns. Ah, Vale. vale, que guai. Encántame o pesto. Viches que teño o meu recheo aquí xa? Sí. Vale. Entón voulle cortar un pouquiño. Entón vas facer os teus raviolis. Vouche facer os meus raviolis, sí. Mira, como se fai? Pois mira, vamos a marcalos. Vamos a cortar primeiro esta sábana en dous. Sí. Vale. Isto é un xerme das pizzas, así que A podelo comprar. sábana eu creo que é a masa, por como dixo. Non? Sí, é.
Non te rías. É que lle chamo sábana porque así parece unha sábana. É verdad, Mira, é vou verdad. botando un pouquiño de cada, así. Vale? Que guai. Isto son ter manga, pois unha culler. Si non queres fazer este recheo, unha bechamel, así que che preste do que che sobrara ou de cualquier cousa, xa che vale para facer uns raviolis. Que guai. Vale? É moi sinxelo, ben, ves que isto... Eu creo que podes facer ti tranquilamente. Son bonitos, mira. Realmente parecen como de concurso, parecen pastiñas, non? Como cando fas Claro. pastiñas ou así, está moi... Bueno, é que desde que me fan reportaxes estou así. Hola, ahora xa di ela, ahora. Ahora xa di ela. Ahora vamos a estiralo. Vale? Aí. Estirámola ben. Ajá. Ves? Tenos que quedar máis ou menos igual. Que guai. Así. Entonces o que vamos a facer? Ir cerrándoos e facémoslle así. Ah, cas mans. Marcalas ca man. Pois mentras Begoña Claro. continúa marcando, imos coa pregunta de concurso. Como se chama o queixo que lle puxo Xulio ao recheo? Xulio Mato, como se chama? Vente, Ricota. vente, podes vir. Ricota. Como é? Ricota. Como? Ricota. Como? Ricota. Ali. Ricota. Ali. Ricota. Ricota. Aí, moi ben. Ricota. Ricota. 664-4834-9, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo na televisión de Galicia. Veña. Sigue aí marcando. Vou nos marcando e presionamos un pouquiño para que se nos cerren ben. Cara dentro. Sí, cara dentro. Vale. Non fai falta nada, ves? Cas guai. mans. Así. O sea, ti non lle tes que poñer auga como facía Xulio, ti péchalos de outra maneira, Eu pechos non? así. Sí. Vale. Se abren, pois Mala sorte. aceptarei a miña derrota. Se abres mala sorte. E xa está. Mira, ves que xa Que quedan guai. eles así. Estos, bonito. hai tamén cortadores que xa fas así. Ah, xa si fan- queres, que fai hai un o oco. cortapastas Sí. así destes. Ou E se ti non corta xa... los... Ah, no, vale, tes un cortador especial. No, é un... Das pizzas. Das pizzas. Un cortapizzas. Claro. Es non un coitelo, pero o meu roubou mo... Can, Xulio. Mira, que non ten. Ah, o coitelo. Sí, sí. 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 É unha honra ter este... Andades vos a roubar material. Mira que é, sí. Veñimos a Cenlle a repartir cartiños. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Eu ben, vendo aquí as receitas. Así me gusta, así me gusta. Gusta cha pasta, recheo ou non? Encántame. Ai, Estou tías- collendo xa a receta para mañá facela. Vale a anotar, non? Sí, Así xa me estou gusta, así me anotando. gusta. Veña, Xa por, estou por 50 euriños. Como se chama o queixo que lle pon Xulio ao seu recheo? Ricota. Moi ben, 50 euros que marchan para Cenlle, para Ana. Ana, un bico moi grande. Venga, igualmente. Gracias por besiños. chamar. Chao, chao. Chao, chao, chao. Para viño, chao, chao, chao. Chao, chao, chao. E pido tamén outro aplauso para Begoña porque vaya raviolis que fixo. Un aplauso para Begoña. Gracias. Xa están. Están preciosos. Ahora vamos a botar aquí os piñóns. Ajá. Así. Ajá, canto Para que se tempo vai- tardan os teus en cocer? Nada, 1 minuto e medio. Vale, Moi pouquiño porque son máis pequenos, cor de Julio. vale, vale. Entonces, vámonos ir botando. Minuto e medio. Despaciño, sí. Minuto e medio, sí. Son máis pequeniños estes. Son máis claro. pequeniños. Cócense rápido. E a pasta ainda aumenta un pouco, eh? Medran. Medra un pouquiño sempre, sí. Que chulo, eh? Bueno, ahora recende moitísimo porque tes tamén aquí facendo pesto vermello. Sí. Entón, claro, deixa un cheiro precioso. Un cheiro precioso, sí, señor. Sí, é un cheiro É precioso. unha cousa que nunca oíra. Bueno, está Begoña aquí cocendo, vamos mentras tanto con Xulio Mato. Estou descubrindo palabras a Begoña. Un cheiro precioso. Oh! Cosa más bella que tú. Acerquéme demasiado, verdad? Sí. Foi un pouco Sí, a verdade é que... intimidate aí, Era verdad? o remachote máis tío. Bueno, mira, ceboliña, allo, Ala, que tomate e cogomelos, vale? Que dixen que non me arrimaba moito a receita de Esther, pero bueno, os cogomelos a tope. Bueno, os cogomelos está ben. Entón, isto estou facendo un salteado, voulle engadir unha diña de auga para axudar a sudar a eles, porque non quero unha salsa, quero simplemente un acompañamento que sea caldosiño, vale? Como un guisito. Que sexa como un guisito. O sea que en realidad non vai ser unha salsa, vai estar acompañando Vai ser un guisito. os teus claro. raviolis gigantes. Claro, porque ao final, como o ser solo queixo, Sí. espinaca, que é moi lixeiriña, pues damos un poquinho de contundencia con un poquinho máis de verdura. E agora vou relar un Pois- queixo curado galego, é o que vai ir por riba. Pareceme maravilloso e son espectaculares, eh? Os teus raviolis, que os saibas. Gracias. Que vou dicir. Polo menos son grandes. Por lo menos son grandes. Veña, vamos a falar co público, vamos a falar con Esther. A voltas co prato. Ahora sí, ahora aplaudimos aí, aplaudimos un pouquinho aí. Hola, Esther. Hola. ¿Cómo estás? Bien, aquí. Ben, Bien, sí. bien. ¿Cómo ves a situación? Uf, complicada. Como siempre. É o que ten a É o que cociña. ten a cociña.
e os cociñeiros. Sabes o que te podía salvar? O qué? Que algún queimase algo. Tampouco, Si queiman algo. No, tampouco, pobrillos eles. No. Vamos a que queimen o plato, jolín. Ti quereslles ben? Están traballando aí como negriños os dous aí. Quereslles ben, ti? Queres, sí, os dous, tanto un como outro. Por iso o dilema a ver quen vai a ganar. Bueno, veremos a ver quen gaña. Despois vais probar, vale? E vou a probar, claro Un que sí. aplauso para Esther, que está con nós, con a volta escoprato. Veña, vamos alá. Vamos a empezar cos raviolis de Xulio Mato, que eu creo que vai emparetar. E pinta ben. Raviolis de ración, ¿eh? Raviolis de ración. Eso, mira, Di. primero vamos a poner aquí Raviolis en medio de ración. un poquillo de este guisiño que che dixen, Guau, vale? Vamos Maravela. a poner así, un pouco para darlle un como poquillo dirían os de compañeiros do Malicia volumen Noticias. ao prato. Que guai. Moi bonito, moi sinxelo o acompañamento e ten un aspecto moi chulo. Bueno. Escurrimos ben, mira que ravioli, É gigantesco. Isto É gigantesco, mirad o prato. é de ración, xa che dixen. Tapoulle todo. Xa che dixen, agora con isto, botámoslle un poquinho máis, con caldito por riba tamén. Apago chesto, Xulio. E dentro temos o ovo, queixo, espinaca. Se queres, incluso podemos cortar para que o Que vexas maravilla. Que maravilla. Apago chesto. como queda por dentro. Sí. Poder apagar. Que E ahora maravilla, o que vámoslle fixo don cargar. Xulio Mato. Vamos a cargar ben de queixo tamén. E agora, se Ahora queres... quero que o cortes, pero quero que se vexa na casa. Vale, mira, favor. vámonos a axudar. A ver, eh. Ves? E temos... ¡Hala! Cuidado, que todo queixiño dentro. A ver, bota aí. Botámoslo por fora. Ves? Mira aí. Bueno. Un aplauso para don Xulio Mato, que fixo un ravioli de tamaño mundial. Ravioli. Fixen un ravioli. Mundial, un ravioli, fixo dous en todo o programa. Vamos con Begoña, veña. Begoña, ti que? Mira, aquí teño o meu pesto roxo, botelle tamén un poquinho de manteiga que vamos a saltear agora a pasta. Ajá. Os teus E- son pequenos pero con xenio, verdad? Claro, Hola. Como a min. Hola, isto sí que é unha pasada. mira, Que ben a recende. agora aí vai. Oh, Ves que saquiños máis bonitos. Podemos lle dar outras formas tamén se queremos, pero mira, está moi sinxela. E queda É moi resultona, é moi rápida, moi bonita. resultona, claro. Bueno, entón, ahora increíble, salteámoslos un poquinho, sempre usamos un poquinho de auga de cocción para aglutinar un chisquiño a salsa, vale? Pois veña, Así. vai empatar Begoña, que son horas e mentras tanto repartimos cartiños de que cor é o pesto que fai Begoña. Roxo, O vermello, roxo non é o mesmo que vermello. vermello é o mismo, non é o mismo? Non. Bueno, por vermello. Vermello. 664-4834-9. De que cor é o pesto que fai Begoña? Vermello. 664-4834-9. Chamade 50 euriños en xogo. E fixadevos o que está facendo aquí. Mira. Begoña, Fíxate, Galicia. Eu creo que se o probas, derreteste como a manteiga nese pesto. En serio? E ahora un pouquiño de o que máis te gusta a ti. Oh, queixiño, hola. Bueno, Esther ten a grande sorte de que vai probar o que cociñamos, así que, por favor, que veña Esther de Santiago de Compostela. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Esther. Que pasada, eh? Que pasada. Ven por aquí, muller, vente. Tes un traballo duro. Sabes que a vida é dura como o cañoto da verdura, non? Pois hoxe é un momento a ver, complicado. É duro. Dalle aí, veña, cando queiras. Que envexa, Que envexa para os que nos gusta a pasta, que envexa o que está comendo agora mesmo Esther. Vamos repartir cartiños. Imos a Vigo. Aurora, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien, Pois vamos a la Aurora, así, con ánimo, con ilusión. muchísimo. Moito vale. A ver se levas os 50 euros. Contigo. Sí, seguro que sí. Como? Encantado de hablar contigo. Bueno, moitísimas gracias, de verdade, veña. Por 50 euros, de que cor é o pesto que fai Begoña? Vermelho. Moi ben! 50 euros que marchan para Vigo. Moi ben. Tu salud, me lo voy a gastar. Oi, gasta no que queires. Oiches, tens que vir un día ao programa, Invítame que yo voy. Non sei que dixo. Que te que Ah, invita. que ben, claro, estás invitadísima. Aurora. Tú invítame que yo voy. Estás invitada, Aurora. Vale. Estás invitada, vente, vale. Vale, quedamos así. Veña, un Nos vemos. bico, chao. Un abrazo, hasta luego. Quedamos Un beso a así. todos. Un aplauso para Quedamos aquí, un aplauso para Aurora. Vamos alá, nada máis. Qué buena. Esther de Santiago de Compostela ten que decidir. Que dilema. A vida é así. Esther, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Este Begoña. Begoña Vázquez co seu ravioli, segundo día consecutivo, Bueno, los dos, Victoria de Begoña.
Veña. Moi ben. Bueno, vedes que o tamaño non importa sempre, nestes raviolis non importou. Así que, señoras e señores, vémonos mañán con máis receitas, porque mañán é día festivo e haberá receitas aquí no Voltas co Prato. Queden coa hora galega. Chao, ata mañán. Adiós.